Ben, vamos falar agora das láminas das espadas. Particularmente vamos falar das rebarbas que aparecen ás veces nas láminas das espadas cando o uso da espada non é o máis correcto, o máis adecuado. Non deberían de suceder se fosemos mestres expertos, experientes e con moi alto nivel de control da espada, por cuanto na esgrima histórica non vamos a estar buscando unha oposición fío con fío a maior parte das veces, mas sin unha tendencia a esvarar un fío contra outro, e isto xera moitas menos rebarbas. Mas a realidade é que as rebarbas aparecen, fórmanse nas espadas e representan un posible perigo por cuanto se os compañeiros botan mao da nosa espada ou nos mesmos botamos mao da espada para facer un xogo de mesa espada ou simplesmente no manuseio diario da espada para limpala, para guardala, para collela, para treinar, é posible que unha desas rebarbas corten a mao. E entón é recomendável antes de cada treino supervisar a propia espada, supervisar a posible existencia de rebarbas e no caso de estas existiren, pois eliminalas empregando unha lima, ten distintos nomes dependendo da rexión en que vivirdes. Esta é unha lima para metal, é unha lima bastante fina, bastante estándar, e o procedimento que vamos a utilizar vai ser de percorrer cos dedos o fío da espada, buscando os pontos en que existen rebarbas, e neses pontos aplicar o bordo redondo da lima unha fricción na dirección aproximadamente perpendicular ou ben un ángulo da lámina. ¿Sí? O objetivo non é rebaixar a lámina nin facer unha canteira, sino simplemente eliminar a materia que pode estar provocando un risco de seguridade. ¿Sí? É bom evitar danificar o espigón da espada, a saliencia central da espada. Pessoalmente, eu sou da opinión de que a primeira prioridade é proporcionar un espazo de treino seguro para os compañeros. Ben, este procedimento debe ser repetido en ambos os lados da espada e chegado ao ponto no que a espada está lisa e suave, non presenta posibilidade de ferimento, pues, estamos acabados.